Antón Bao e Luís Álvarez coinciden en que a Xunta se equivoca ao reducir o número de docentes da cidade, así como pola escasa atención que presta o cuartel de San Fernando. A edil popular Isabel de Besa pide explicación sobre o retraso do envío da documentación do Pexón á Xunta e asegura que o seu partido presentará unha batería de preguntas para clarificar esta cuestión. A 20ª edición da Feira do Libro Antigo e de Ocasión de Lugo comezou hoxe. Milleiros de libros agardan un comprador nos postos situados na Praza Maior, que se quedarán ata o 20 deste mes. O Azcar Lugo xa coñece o seu primeiro rival da temporada. Será o Ríos Renovables de Navarra o vindeiro 10 de setembro no Municipal. Boa noite. Mañá a Deputación Provincial realizará o seu pleno de organización, un pleno no que se vai decidir cales serán as dedicacións exclusivas e tamén as parciais dos diferentes grupos políticos. Para falarnos deste pleno de organización e tamén de outras cuestións relativas ao que será o novo goberno da Deputación durante estes 4 anos, acompáñanos hoxe José Ramón Gómez Besteiro, o presidente da Deputación Provincial. Boa noite, presidente, grazas por acompañarnos hoxe aquí. Moi boa noite. Bueno, falábamos dese pleno de organización que terá lugar mañá ás 12 da mañá. Cales son os obxectivos? Como o plantexamento de organización para estes vindeiros 4 anos? Bueno, eu creo que mañá o pleno de organización é un pleno, ademais, típico, tópico e, ademais, necesario, que impón a lei, non? A propia lei de organización marca que un mes despois, ou antes dun mes, desde a toma de posesión da nova corporación se celebre ese pleno de organización. Por tanto, nosotros vamos a facer en 15 días, é dicir, sobradamente baixo o plazo que establece a lei, e marcaremos aí, non? O número de exclusivas, fijaremos cal vai ser a retribución dos grupos, vanse marcar tamén as plantillas de personal eventual, en definitiva, o que é a organización, cando se celebran os plenos, todo o que é a organización e que rige a marcha da Diputación os próximos 4 anos desde o punto de vista das diferentes forzas políticas. Pois, sin ánimo de desvelar ninguna información que se fará mañá nese pleno ás 12 da mañá, pois hai determinadas tendencias, hai unha reducción no gasto dirixido ao sostemento do goberno e hai tamén unha reducción no porcentaje de personal eventual do que disporán os partidos políticos e o goberno para os próximos 4 anos. Por tanto, cumplimos así un dos compromisos que adquiríamos nesa posta en marcha da nova Diputación, fai agora 15 días cando os diputados, e eu mesmo tomei posesión para o mandato 2011-2015. Unha das grandes preocupacións da cidadanía, dos lucenses, tamén é o emprego. Esta semana coñecíamos os datos do paro positivos para Lugo, máis que noutros puntos de España e tamén de Galicia. Que lectura podemos facer? Bueno, sempre que caen a lista de desempregados é unha lectura positiva, non? Pero además no caso de Lugo, agora que con as últimas cifras hai 21.969, eu creo que además é bon que nos quedemos con eses picos tamén, porque responden a problemas individuales e a personas, 21.969 personas, o cal supón unha caída do 3,59%. Isto é un dato importante. Seguimos generando empleo, por tanto caen as listas de parados a un bo ritmo en Lugo, e además é un ritmo encadenado desde marzo. Eu quero recordar que en marzo, cando en outras provincias se seguía generando desempleo, en Lugo xa empezábamos a crear empleo e tiñamos un resultado positivo nas listas de marzo. Esas listas non as abandonamos, esa tendencia non se abandonou. Desde marzo, abril, maio e xuño, confirman que vamos pouco a pouco, como no caso deste mes, neste caso foron 881 personas, pero confirmando que desde marzo, xusto curiosamente, cando a Diputación poñía en marcha ese plan Lugo Emprega que permitiu que 711 persoas, de forma temporal, fixeran un traballo ao servicio dos concellos en toda a provincia e para todos os concellos. Por tanto, sempre temos que alegrarnos de que a lista do paro baixe e sempre temos que intentar traballar todas as administracións como obxectivo número 1, 2 e 3, se me permite, loitar contra o paro. Cal pode ser a continuidade dese programa Lugo Emprega que vostede menciona? Bueno, Lugo Emprega era un programa temporal, non? Como no que a Diputación facía un esforzo nun momento determinado, un esforzo que se cifraba en 8 millóns de euros, non? Que permitiu que durante 6 meses os ayuntamentos que non podían, porque non tiñan capacidade para contratar, dispuxeran dunha brigada multifuncional de operarios para facer os servicios e os traballos propios dun concello, non? As posibilidades veránse nos próximos anos, non? Pero de forma ordinaria todos os anos a Diputación non pode asumir
ese esforzo económico. Pero, bueno, a Xunta tamén supoño que agora, por fin, si xa sacará o plan de cooperación, que é unha cousa moi similar no seu plantexamento que puxo en marcha a Diputación, e ademais hai que recordar que a Xunta é a que ten as competencias, non, en materia de políticas activas de loita contra o paro, non? Así que a Diputación estará aí generando outras expectativas, como é as nosas apostas polos campos da gandeiría, da agricultura, do medio ambiente, do campo do ocio, da cultura, que aí tamén somos capaces de generar emprego. Pero o importante é que cada un donde este teña como objetivo número un a loita contra o desempleo. E aí xa é onde podemos solucionar todos moitas cousas, non? Hoxe 3 empleos, mañá 5, 10, o importante é que teñamos unha percepción desas listas do desempleo que detrás delas hai non números, sino persoas. 25 millóns de euros tamén que se suman ao orzamento da Deputación procedentes da Unión Europea, unha noticia que coñecíamos estes días tamén, e vostede apuntaba que serían dedicadas ao emprego e tamén ao desenvolvemento sostible. Ten en mente xa algún proxecto? Sí, a verdad que, primeiro, é unha gran noticia. 25 millóns de euros nos sitúan como unha provincia que pasou con nota os anteriores exámenes da Unión Europea. Pense que se hoxe obtemos casi 7 millóns de euros máis que fai 3 anos, nun contexto complicado económicamente, é porque fixemos as cousas moi ben. E fixemos as cousas ben porque pasamos todas as auditorías da Unión Europea con nota, como decía, pero además fomos ambiciosos para plantexar novos proxectos. Mire, hai 2 exemplos claros. O proxecto do Pacto Provincial polo Emprego, que repetimos agora con casi cerca de 4 millóns de euros, é o proxecto máis financiado polo Fondo Social Europeo en Galicia. O que quere dicir que hai unha aposta importante por esta Diputación. E o programa de novas tecnoloxías, o programa da Administración Electrónica, esa segunda parte do proxecto Innovate, ten un presuposto de 14 millóns de euros, canto antes tiña un presuposto que andaba rondando os 9 millóns de euros. É o proxecto, o tercer proxecto que ten maior financiamento por parte da Unión Europea de España. O digo porque a veces, desde Lugo, non estamos orgullosos desas cousas, e eu estou tremendamente orgulloso. Traballou moita xente, por certo, para conseguir ese proxecto. Moitos deles en plantilla de asesores, que tantos foron criticados e denostados por algúns. Tamén quería preguntarlle, falamos deses obxectivos que poden ser adicados ao emprego. Cales son eses principais obxectivos, quedémonos en 2, que se marca para estes vindeiros 4 anos, despois de levar xa 4 anos ao fronte da Diputación Provincial? Bueno, marcame 2 fundamentais, que é, primeiro, a loita contra o paro, isto é fundamental, o emprego, por tanto, e un segundo é loitar contra o problema demográfico que temos, non? Temos que ser capaces nestes 4 anos de, primeiro, trasladar á sociedade que o problema demográfico de Lugo é un problema serio, que é un problema que actúa en silencio, que o percibimos, moita xente que vive nas cidades o percibe cando se vai ao medio rural e se encontra, pois, o día da festa do pueblo, se encontra ca realidade de que moitas casas foron abandonadas, que xa non quedan nenos no rural, que as persoas que quedan son maiores e cada vez son máis maiores, non? Por tanto, é un problema número 1 desta provincia. Temos menos población, témola máis envellecida, e iso supón que, en algunha maneira, o noso futuro está seriamente comprometido. Por tanto, temos que ser capaces de trasladar a todas as administracións que o problema demográfico en Lugo é un verdadeiro problema, como por exemplo en Ourense. É dicir, en España deben andar en torno a 10 as provincias que teñen un problema similar ao que teñen Lugo. Por tanto, temos que trasladar esa preocupación primeiro á cidadanía, que sea consciente de que iso é un problema, porque ata de agora non era consciente. E despois temos que trasladar ás outras administracións a necesidade de actuar para loitar, para, non digo xa establecer unha variación do 180%, que iso é moi difícil en poucos anos, pero si temos que traballar co horizonte da estabilidade demográfica. E isto é un problema donde todos nos temos que implicar e donde todos temos que aplicar as mismas recetas e todos temos que poñer proa na mesma dirección. E outra noticia que foi actualidade estes días é esa transferencia dos hospitais provinciais, o San José e o San Rafael, que non se produce todavía ao Sergas. Por qué? Por que non se produce? Bueno, a transferencia está feita, non? De feito, moitísimos, casi todo o personal está xa hoxe baixo dependencia do Sergas, por tanto, hoxe non é un problema para a Diputación, pero hai partes deste convenio que firmamos, como por exemplo o abandono das instalacións, que non se está cumplindo, non? Non é que a Diputación vai a facer desto un casus belli, non? Pero si creemos que xa é o momento de cumplir os compromisos, non? Si o 4 de xullo era a fecha tope para abandonar as instalacións, realmente é o 4 de xullo, non é o 24 de decembro do ano 2011.
Por tanto, a partir de aí, unha vez que vencen esas fechas, o Servicio Galego de Saúde ten que facer frente de todos esos gastos que se deriven desa permanencia e ir pensando en desalojar esas dependencias. Por qué? Porque, por exemplo, o horizonte para o Hospital de San José na cidade de Lugo temos lo que confrontar co propio Ayuntamiento, temos que poñernos de acordo para darlle unha saída conxunta ao Hospital de San José. E no caso de San Rafael, esa non saída do Servicio Galego de Saúde está inviabilizando proxectos que nós creemos que deben ser importantes, como, por exemplo, o que se planteaba para a Fundación Fudace, onde a Xunta de Galicia ten un papel tamén importante. Por tanto, os retrasos non son bons. Segundo, estamos nun momento de crise económica onde hai que incentivar novos proxectos. No caso de Castro de Rei, pois efectivamente nosotros xa puxemos as nosas máximas facilidades para acceder a esas instalacións para que a Xunta de Galicia e outras institucións podan utilizalo cunha finalidade sociosanitaria e podan generar empleo en Castro de Rei, non? Por tanto, os convenios hai que cumplilos e, en segundo lugar, hai que darlle aire a esa situación en Castro porque o propio presidente Feijóo prometeu, non? Por tanto, non vou a ser eu quen lle lea a cartilla, pero sí, efectivamente, co tempo de cumplir o convenio pasou. A Diputación deixará de pagar as facturas que lle podan corresponder porque ela sí que cumpliu, a Diputación sí que cumpliu, non? Por tanto, eu supoño que, ademais, nos próximos días a Consellería tomará decisións de cumplimentos de convenio. Sería moi triste que nós tuéramos que estar insistindo a unha institución seria e a unha autonomía o que ten que facer cando ten firmado o que ten que facer. Moi brevemente, presidente, hai algún proxecto que se esteña pensando xa para o Hospital de San José? Bueno, hai varias posibilidades, pero en todo caso me permitirá que desas conversacións que teremos co Concello de Lugo pois salga esa aposta por un futuro mellor para o Hospital de San José, que, como todo o mundo sabe, está nunha zona emblemática da cidade de Lugo e pode dar un xogo moi importante á cidade, non? En todo caso, ese é un dos obxectivos que temos nos marcados para este mandato, e pense que se levamos o mesmo nivel de éxito que os últimos 4 anos, os nosos obxectivos temos por costumbre cumplilos, non? Así que aí coincidiremos co Concello, e o Concello quen debe dirixir este proceso, e a Diputación debe poñerse ao servicio, como non pode ser outra maneira, dos concellos, como no caso, por exemplo, de Castro de Rei, donde tamén tiñamos a mesma filosofía de actuar. Pois moitísimas grazas, José Ramón Gómez Besteiro, presidente da Deputación, por acompañarnos hoxe aquí e analizar con nosotros esas cuestións de actualidade que tamén afectan á Deputación de Lugo. Foi un placer. Moitas grazas. Falamos desa situación de transferencia dos hospitais provinciais de San Rafael e San José, dos hospitais que xa pasaron o prazo e que están á espera de que o Sergas dea unha resposta.